entón, pois, que as administracións estén traballando conjuntamente, pois, é de agradecer. Como vedes no cartel, están as fotos de 3 atletas valdeorreses que van a participar. En sub-16 femenino, Paula Cela, Mateo Alcarce en sub-16 masculino, José Fernández Nieves, o atleta de Veiga de Cabo, pero que leva residindo fora do barco bastantes anos, ainda pertenecendo ao Celta, ainda que empezou no Adas, pois son as 3 participantes do propio Campeonato de España. Hai que decir que temos en torno a 190 inscritos de Campeonato de España, que é unha moi alta participación nestas categorías. Xa, o ano pasado estiveron en torno a 160, 170 en Castrudiales, e que conjuntamente con este campeonato celébrase un trofeo Open para que podamos meter a outra xente, xa que a federación o permite, que sería o trofeo José Ruiz López. É un trofeo que xa se fixo no barco fai bastantes anos, que se fixeron 7 edicións, e agora pois o retomamos con motivo do Campeonato de España, pois un pouco quixemos darlles a celebrar ese octavo trofeo.